Moitas grazas especialmente a Manolo e a Luís, a verdade que me fixo muchísima ilusión convidalos a axudar a presentar a minha segunda novela, que é a primeira presentación que facemos do libro, tempos difíciles. Pasamos de presentar por sitios máis pequenos como librerías ou outros locais de ocio a presentar non só no premio do Concello, iso a verdade que dá un poquinho de respeto. Tamén, por dar as grazas a vos, sinceramente, sei que non son tempos doados para facer este tipo de actos, a asistencia, pois, ten que estar limitada como está, e sabemos como está a sala. Entón, pois, grazas, veciños, amigos, familiares e a todos os que estades aí. Creo que toca falar do que é 48 horas para mí, como xorde, e como a quero transmitir. Desde o punto de vista profesional, chamamos así, non son un escritor profesional, ni moito menos, pero desde o punto de vista da escrita, eu creo que supón un paso adiante en todo o que estou a facer. Luís falaba de compromiso, é certo, eu adoptei un compromiso coa miña lingua, coa miña terra, coa miña nación, e iso creo que está presente pois como identidade de autor. Moitas veces pregúntame, ¿no? Que por que non escribo en castelán? E eu digo, pois, porque non quero, así de fácil. Non ten nada máis que ver. Hai quen fala de éxitos literarios ou non, e eu non escribo, non escribo nin bestsellers, nin ese tipo de cosas que se ven, escribo por compromiso. E iso creo que quedou demostrado nesta novela. Supón tamén para mí un novo registro. Sabedes que todos estabades na presentación da primeira novela, sei que a lestes. A primeira novela estaba dirixida para o público adulto, e esta está moi enfocada pois o que é a miña profesión, o meu alumnado. Como profesor de lingua e de literatura estou moi concienciado que a lectura é unha tarefa que temos que remediar. Os xovens comezan dende moi pronto por nas redes sociais e demais medios de comunicación e teñen acceso a moita información, pero están deixando de lado os libros. O meu propósito con este traballo era xuntarnos. Non sei se o conseguimos, non dixo que sí, pero tiña certo reparo porque a literatura galega a veces é bastante conservadora a hora de apostar por novos registros, novos formatos, pero eu creo que a esta non se fixo unha aposta, unha novela a mí, pero falábamos outro día un crítico literario sobre que empezo a ter certos trazos que empezan a identificarme como autor, non? O primeiro, o misterio e os asasinatos que están presentes no título que escribo, que é certo, justo de matar xente na ficción. Pero os datos son máis históricos, máis puntillosos do libro, parece que vou facer unha vasta investigación, pero foi doado, porque foi empezar a buscar no museo xente que traballase sobre este libro e a verdade que sí.